Bueno, moitas gracias. Podía bater que te esteneras tanto, me dice que son científicas xa chegaron. Graciñas, é todo un placer estar aquí, era o único final que fixéramos presencial, dadas as circunstancias. Poder acompañar aquí o Dr. Arias e para os meus amigos e todos os que nos van ver por YouTube ou onde vai a desacordar. É simplemente o que quería era, non vou entrar en detalle en algumas das miñas investigacións porque me parecía un pouco, bueno, estamos no transcurso dos resultados que se relaciona co COVID persistente e os datos da microbiota e me parecía un pouco demasiado país académico, máis que nada para mostrar algunhas ideas ou uns conceptos do que vamos levando nestes últimos 2 anos co tema da COVID persistente e intentando entendero para buscar estes paralelismos coas enfermedades que mencionaches e agardo que ao final o único ou moi poucas cousas boas que nos deixou a pandemia pois será iso, non? Que se fomenta a investigación en este outro tipo de enfermedades. Pois sí, ben, como comentaches, María Xosé, a COVID persistente ou a encefalite miálxica, o síndrome de fatiga crónica, dese ben, e a enfermedade de Lyme, por exemplo, que está asociada a bacterias, sensibilidade química múltiple, etc., teñen tantos paralelismos que eu, personalmente, moita xente descoñecía antes da pandemia e antes de empezar a descifrar o que é a COVID persistente, que é un pouco non o pero dá un pouco de vergoña non saber destas enfermedades antes, non? Pero agora agardo que o boom da investigación da COVID persistente que poda axudar de unha maneira máis efectiva. Máis que nada vou mostrar os paralelismos e algunhas cousas, algunhas curiosidades. Por exemplo, en Drou, como ben comentaxe, aprendimos as leccións na COVID persistente, estamos a descifrar e buscar axuda no que se sabe destas outras enfermedades, que sabes que presentan, por exemplo, anormalidades nas citoquinas, na inflamación, o sistema inmune moi importante, a baixa da función inmunolóxica, sen dúbida. Tamén hai similitudes na inflamación cerebral, algo moi tamén bastante recente, non? Que os microcoágulos que se preparan na COVID persistente ou a análise de neuroimaxe de resonancia magnética, que teñen moitas similitudes con estas enfermedades. Tamén a disfunción mitocondrial foi estudiada nestas outras enfermedades, o mesmo acontece na COVID persistente, e curiosamente iso o que o meu laboratorio leva facendo nos últimos meses é o estudo da microbiota, os cambios na flora intestinal que están asociados a distintos efectos ou síntomas da COVID persistente. É basicamente o noso traballo, tratamos de identificar estas bacterias que difiren, que cambian o transcurso do tempo, poden ser como marcadores de enfermedades máis de largo tempo, de largo recorrido dentro da COVID. E se vamos á sintomatoloxía, pois é que hai un paralelismo en todos os síntomas, por exemplo, da sensibilidade química múltiple que a COVID persistente que é increíble, non? Pues dor de cabeza, fatiga, mareos, isto todos son síntomas e efectos da COVID persistente, curiosamente, pérdidas de memoria, problemas de cambio de humor, é dicir, hai unha asociación moi importante, por fin que é a mesma enfermedade, non? Non hai, vos sabedes tamén mellor que a min, que non hai provas fiables ao 100% para diagnosticar a sensibilidade química múltiple, nin hai tratamentos eficaces que se poden axustar, e o mesmo máis que nada está acontecendo na COVID persistente, desde logo, pero estáse aprendendo, non? Estáse aprendendo que os pacientes coa encefalite miálxica e todas estas enfermedades están axudando moito as persoas de COVID persistente, como ben comentas, que están recorrindo na desesperación desta debilidade física e mental que acontece meses despois da infección do SARS-CoV-2,
pois, están buscando respostas nas persoas que levan padecendo estas enfermedades anos. Sabemos, por exemplo, que case a metade das persoas con COVID persistente cumpren os criterios de diagnóstico para a encefalitis miálgica ou síndrome de fatiga crónica, case a metade. E aproximadamente o 90% das persoas con COVID persistente presentan este malestar de pós-esforzo que coñecedes ben, que tamén se asocia a estas outras enfermedades. Tamén outros números, por exemplo, que os casos de 80% dos casos de fatiga crónica, etc., son causados por unha infección, posiblemente, non se coñece moi ben. Por favor, doutora Arias, quere corrixirme algún destes datos? Sítase libre, porque este foi o que fomos sacando da bibliografía dos paralelismos que me pareceron interesantes, que estamos vendo nestas por COVID persistente. E pareceme bastante unha asociación bastante importante, non? Que é a causa dunha infección ou dun desaxuste inflamatorio que pode acontecer isto. Outras infeccións virais, como o virus que a maior parte da xente ten latente, o Epstein-Barr virus, están vinculadas tamén a estas enfermedades neurolóxicas. O mesmo tamén acontece na COVID persistente, e que sabemos dos outros coronavirus, do MERS ou do SARS, pois tamén causaron tasas aínda maiores de desenvolveron este tipo de encefalite miálgica e fatiga crónica, etc. Non aumentaron a tasa de número destas enfermedades despois. Dende logo, a intervención, canto antes a posible intervención, pois melloraría os resultados en iso en que estamos. Que outras enfermedades asociadas a síntomas persistentes están asociadas con outros virus ou bacterias? Pois non é a COVID só. Hai moitas máis. Temos o síndrome post-ébola, que causa efectos durante meses ou anos, secuelas, non? Da polio, ou do síndrome da enfermedade de Lyme, ben que ben coñecida. É unha asociación en España que está intentando o mesmo dar con diagnósticos e tratamentos. É máis virus, non? Dende o Rosevirus virus ou da fatiga da febre Q, por suposto, o síndrome do SARS inicial. É dicir, isto non é sorprendente porque, claro, hai moitísima xente afectada de COVID persistente, pero xente que ten estes síntomas asociados a outros tipos de enfermidades infecciosas, pois os coñecemos ben que non é nada novo. E que pistas temos de isto? Pois, por exemplo, sabemos que os outros coronavirus, o SARS ou o MERS, o SARS, como ben sabedes, no 2003, obviamente non afectou un número moi reducido de xente, e o MERS no 2012. Pois, esta publicación no ano 2020 mostraba que os pacientes mostraban estas disabilidades a longo prazo, tanto físicas como mentais tamén. Hai estudos que hai unha capacidade reducida motora ata os 6 meses despois da hospitalización, os pacientes que requiren hospitalización. Algo importante que un tercio sufriron estrés postraumático, ya que xa estamos falando de efectos neurolóxicos, como o Dr. Arias vai comentar despois, entre esa depresión, ansiedade, incluso fibrose pulmonar ou hipocorticoidismo, problemas a nivel endocrino que seguiron meses despois, nos dous coronavirus anteriores. E ainda máis alá, que pasou co SARS 4 anos despois? Pois, afortunadamente, as condicións físicas destes poucos pacientes que quedaron con secuelas ou con síntomas a longo prazo, pois melloraron. Houve unha melloría a partir de un ano, máis ou menos, foron a mellor, non? En canto a todos os problemas asociados de fatiga, etc. Pero, curiosamente, as mobilidades psiquiátricas, fatiga crónica, neste caso, persistiron nos pacientes que fixeron un seguimento aos 4 anos. É dicir, isto pode dar unha dimensión do que podería pasar coa COVID, e por este titular que me puñeron no país fai máis dun ano, en abril de 2021, pois é o que nos parecía sospeitar que, indudablemente, que
xa hai as secuelas que tardarán máis en restaurarse, en curarse, pois serán os danos neurolóxicos da COVID persistente. E para isto temos que pensar que os síntomas da COVID persistente son reais. E esta é a primeira cousa que hai que facer os doutores pensar para axudar os pacientes e transmitir isto. Hai que ter este entendemento que non é algo a nivel psiquiátrico por efecto da pandemia ou de ansiedade ou depresión, que realmente pode ser un efecto de infección e que son reais e que existen, que hai que identificalos e diagnosticalos. Pois que sabemos da COVID persistente, como ben comentaxe antes, María Xosé, pois é predominio nas mulleres da idade media entre 30 e 50 anos. Sabemos tamén que a COVID persistente pode acontecer, hai casos que pasaron a fase aguda, a fase inicial leve ou moderada, non tiñen problemas de saúde anteriores. A metade cumpren estes os criterios de fatiga crónica, como dixen inicialmente. Non está completamente claro se a vacinación axuda a recuperarse unha vez que se ten a COVID persistente, porque hai moitos factores a nivel xenético, etc., que poden variar. Non hai a maioría da xente, un de cada 4 recupera, pero hai un porcentaxe que ven que ou non lle afecta ou incluso poden os síntomas agravarse, curiosamente, non por esta reactivación inmunolóxica que poden causar as vacinas. E normalmente, como outro coronavirus, os síntomas esténdense durante un ano, a xente vai recuperando, depois van desaparecendo. En particular, en concreto, non, esta constelación de síntomas considerase que acontecen, hai distintos criterios, a OMS establece que por lo menos 2 meses despois da infección podemos estar falando de COVID persistente, é dicir, infectarse unha persoa e 2 meses despois se aparecen novos síntomas ou continúan os síntomas, xa podemos catalogarlo como COVID persistente. Os centros de control de enfermedades nos Estados Unidos, os CDC, pois din que é só 4 semanas, ou a partir de 4 semanas, a fin un mes, redúceno. E o acordo de NIS dice que despois dos 3 meses. É dicir, ainda o concepto non está moi claro cando, hasta que punto podemos dicir que é COVID, que é a enfermidade, ou estamos falando de long COVID ou do COVID persistente. É un problema conceptual que ainda non está moi ben aclarado. E ben, por exemplo, no noso estudo tomamos o do CDC, que era o que había cando realizamos o noso meta-análisis, que vou explicar despois. É dicir, a partir de un mes. Os síntomas poden ser únicos, poden ser múltiples, poden ser moitos síntomas ao mesmo tempo, poden ser constantes, poden ser transitorios, que aparecen e van, fluctuantes, e a súa natureza pode cambiar co tempo. Podes estar ben, despois ir a peor, despois aparecer novos síntomas, etc. É complexo e, sin dúbida, tense que tratar como individualmente, non? Cada paciente con medicina personalizada que cuidamos alcanzar a solución. E cales son eses síntomas? Seguramente moitos vos farán familiares, pois falamos da fatiga, falta de aire, a néboa cerebral, esta nieblina, que se chama en inglés o brain fog, que están estudiando tanto os trastornos de sono para dormir, problemas gastrointestinais, curiosamente, e estes poden ser tamén fluctuantes, non poden aparecer ao inicio da enfermedade, da COVID, desaparecer e aparecer meses despois. Iso é o que induce, digamos, a disbiose da mitocondria, da microbiota. E, dende logo, ansiedade e depresión, pero non ansiedade e depresión debido á pandemia, senón estamos falando da causante por esta inflamación constante. E cando falamos algo que é curioso, bueno, que non se sabe exactamente por que na fase aguda da COVID se pasa a nivel de leve, digamos, ou incluso sintomática, por que, en algúns casos, ou en que porcentaxe máis ou menos a xente ten risco de sufrir COVID persistente. Curiosamente, non? Pois, indudablemente os enfermos que estiveron nos hospitais con máis graves pois teñen máis probabilidade de ter COVID persistente ou deses efectos non desaparecer co tempo, pero neste meta-análisis que reuniron todos os datos dende o inicio da pandemia ata setembro de 2021, é dicir, xa estaban as vacinas implementadas e todo isto, pois atoparon que do 30 ao 60%, que van un pouco
amplo, pois as persoas poderían ter formas leves iniciais ou sintomáticas de COVID e despois presentaron un síntoma despois. Outra vez, o 60% eran mulleres e, curiosamente, o 35% non tiña ningún tipo de comorbilidade previa, non tiña obesidade, diabetes ou ningún tipo de... Perdón. Sí. Aquí estou falando moi cerca do medidor de CO2 e entón está detectando que estou comiendo aquí cargado. Pero como estou aquí aislada non hai perigo para ela. Disculpad. Pois ben, o 35% non tiña comorbilidades. Isto é moi curioso, aquí é onde están, xogan parte o resto de factores xenéticos e outro tipo de problemas que poden estar asociados ao desenvolvemento desta COVID persistente. Pois ben, de toda esta fisiopatoloxía escribimos un libriño por capítulos que se publicou a principios deste mes. Eu escribí un capítulo de problemas gastrointestinais e neurolóxicos aborda a fisiopatoloxía da COVID persistente, como ben saben, non é exclusivamente respiratoria e nin cardiovascular, tamén están afectados o sistema nervioso, neurolóxico, muscular, gastrointestinal, etc. É un complexo é unha enfermedade multisistémica. E a raíz desto, pois a COVID persistente, o que comentaba anteriormente da COVID persistente, da meta-análise que fixemos durante o ano 2020, é o que se empezou a denominar long COVID. Ten un montón de conceptos tamén. Se buscades en Wikipedia, pois aí aparece a nosa figuriña inicial. Tivo moita relevancia ao principio esta figura deste corpo desta muller con todas as boliñas mostrando a porcentaxe da probabilidade de ter un tipo destes síntomas despois da síntomas persistentes, porque ben, foi o primeiro meta-análise que se publicou e non se apenas se falaba a nivel clínico de COVID persistente e tivo bastante repercusión por ese motivo e os datos tamén son elevados, é dicir, nos analizamos máis de 18.000 estudos que foron publicados no ano 2020. Este traballo publicouse en preimpresión en xaneiro de 2021. Os números estadísticos que nos deron foi que 80%, é dicir, 8 de cada 10, que parece agora mesmo un pouco un número exagerado, pero era pre-vacinas. Presentaban por lo menos un síntoma ata un mes despois da infección inicial e ata os 5 meses, que eran os datos que había polo momento. Que significa isto? Pois que tiñan unha tos persistente ou que tiñan un tipo de odores de cabeza, problemas de insomnio e fatiga crónica, fatiga principalmente un 60%. Identificamos 55 efectos, entre eles por prevalencia, por exemplo, indudablemente non a fatiga, o dor de cabeza, trastornos da atención, perda de pelo, no 25%, ou disnea, estaban asociados a moitos sistemas, indudablemente. Curiosamente, se vedes nesta liña deste lado, a liña que está aí vertical, todos estes son neurolóxicos. Hai un componente de síntomas persistentes que a nivel neurolóxico. Todos os estudos tratamos de seleccionalos cando estaban mostrando, cando tiñan controles negativos, non? É dicir, a xente que era PCR positivo ou negativa e intentamos fazer esta comparativa, porque claro, problemas neurolóxicos poden ser por moitos motivos e non exclusivamente asociados á infección. É porque mulleres, pois é o que se está investigando agora e hai moitísimos estudos. Nos estamos, xa fai anos que nos Estados Unidos é obrigatorio facer diferencias de xénero en todas as investigacións que se financian por Institutos Nacionais de Saúde, porque indudablemente a fisiopatoloxía da home e da muller é distinto, e moita farmacoloxía foi só producida por investigación preclínica, con modelos animais machos, non? E non femias. Por lo tanto, moita farmacoloxía non tivo o éxito a nivel clínico nos ensaios clínicos que se esperaba, porque a investigación previa foi somente feita nun sexo, non todos.
ese é o motivo, non? Que ahora para recibir financiación pública hai que utilizar ratos ou animais de experimentación, tanto machos como femias, para comprobar que os tratamentos funcionan igual ou non, pero para os dous. Iso é evidente, non? Definitivamente hai diferencias entre os homens e as mulleres. En campo na COVID persistente, pois sabes que, por exemplo, as mulleres probablemente se teñen maior probabilidade de sufrir COVID persistente por esta predisposición á xenética a autoinmunidade. E os homens, polo contrario, teñen predisposición xenética para a severidade da fase aguda, da fase inflamatoria. Ten un curso infeccioso máis predominante e as mulleres máis de autoinmunidade. Por exemplo, viuse que o xen AC2 está localizado no cromosoma X e afecta máis esta inflamación máis persistente, inflamación crónica. As funcións inmunoregulatorias do estróxeno tamén son, a nivel hormonal, indudablemente, tamén son recoñecidas. Por exemplo, nas mulleres observouse que hai máis dano a nivel olfativo, teñen máis pérdida do olfato, anosmia. Este pode tamén inducir a inflamación crónica e fatiga e confusión a largo prazo. E os homens, son predisposicións xenéticas tamén canto a receptores específicos, que son os receptores nas células de anclaxe do virus, do SARS-CoV-2, que teñen maior expresión na fase de inflamatoria inicial. Por iso a tormenta de citoquinas e todo isto, a COVID inicialmente na fase aguda, pois afectaba máis os homens que as mulleres. É o que se comentaba, de feito que xa se demostrou, e iso é unha predisposición xenética, ten as súas razóns, e hai moitísimos máis estudos que están agora categorizando cales son as diferencias a nivel mitocondrial, etc. Non só exclusivamente hormonais. En fin, é interesante para saber, para facer farmacoloxía dirixida e personalizada. En canto aos efectos da fase aguda, a medio prazo, que poden ser máis ou menos aos 4 ou 6 meses, e a largo prazo, xa estamos falando dun ano, por exemplo, ou máis, a xente que ten xa COVID persistente máis de 2 anos, que se infectou ao comenzo da pandemia, pois hai distintos sistemas que teñen síntomas que van desaparecendo a medida que transcurre o tempo, e outros que se van permanecendo. Por exemplo, a nivel pulmonar, neurolóxico e cardíaco, son os que permanecen máis a largo prazo. Este último traballo que acabamos de publicar, concretamente sai na revista esta de Nature Scientific Reports para o día 26, que non será a semana que ven. Como estou de vacacións, non sei en que día estou, pero este é un outro traballo que fixemos de COVID persistente nos cativos, nas nenas e nos nenos menores de 18 anos, maioritariamente os traballos publicados analizamos tamén ao redor de menos, ao redor de 8.000, non hai de COVID persistente, porque afectalles menos aos nenos, pero non significa que non lles afecte, non é? Entón, os porcentaxes indudablemente varían, só 25% mostraron algún tipo de síntoma despois dos 3 meses da infección inicial, e tamén hai síntomas neuropsiquiátricos, síntomas cardiorrespiratorios, dermatolóxicos e outro tipo de síntomas a nivel multisistémico. Por prevalencia é moitísimo menor que nos adultos ou nas persoas maiores. Temos a fatiga, problemas cognitivos, cambios de humor, irritabilidade, e todos eles sempre intentamos facer unha selección dos traballos que mostraban os controles, obviamente, porque moitos destes estudos son simplemente destes apps que mandan aos pais para darlle. Ten o seu fillo irritabilidade, sí. Hai unha calidade bastante pobre de estudos de COVID persistente nos cativos e moi poucos a nivel clínico. Pero isto significa que non se descarta que a COVID persistente pode acontecer nos cativos, e de feito hai, sobre todo nos adolescentes, nas rapazas adolescentes, hai persoas que algunhas delas pasaron e seguen a sufrir
ten unha calidade de vida bastante debilitante, bastante mal, non? Que non puderan volver ao colexio, que teñen fatiga, dores de cabeza a nivel neurolóxico bastante prolongados e sin solución, non é? E, por lo tanto, hai que prestar esa atención do mesmo xeito. Pero, como dixen, se comparamos os problemas neurolóxicos a COVID persistente dos adultos e dos cativos, pois é moito menor en canto a porcentaxes e a prevalencia e síntomas que presenten, non? Pero ben, há problemas de insomnio, dores de cabeza constante a nivel cognitivo, sobre todo que se está describindo moito, pois son pérdida de memoria. Os mestres detectan estados de confusión ou un canto na lectura, etc. Pois nos colexios tamén se ve, non? Entón, hai unha asociación con COVID persistente. E por que acontece isto? Cal é a inmunoloxía do COVID, da COVID persistente? Cales son os impulsores desta fisiopatoloxía? Hai moitas hipótesis, estas son algunhas as principais. Como comentaba antes, é que acontecen nas mulleres principalmente, pois estes son a autoinmunidade, a disbiose, a cambio de diversidade na flora bacteriana, restos do virus que quedaron estancados incluso nos intestinos ou nos órganos e non se eliminaron por completo, restos do SARS-CoV-2 que reactivan outros virus latentes que podemos ter, non? Que son os que nos causan realmente a inflamación e danos a nivel crónico nos tecidos. Aquí está un poquinho máis explicado os puntos, non? A patofisioloxía do que poderíamos definir a COVID persistente sin rasgos xerais, pois é esta alteración crónica do sistema inmune. O sistema inmune é fundamental para entender o que está pasando, o desenvolvemento destas partículas virais que causan esa inflamación local. Fatores xenéticos, indudablemente, hai predisposición xenética e algo moi relevante tamén, os microcoágulos. Son estes algo moi característicos, autoanticorpos que atacan o propio organismo. A disfunción mitocondrial, hai varios ensaios clínicos con fármacos que intentan modificar isto para que xente de COVID persistente que mellore, atacando a mitocondria, curiosamente. O resto das características que creo que xa se comentei. É como se detecta, por exemplo, a nivel clínico, a nivel de ensaio clínico, como se determina se unha persoa padece COVID persistente ou non. Hai varias probas, estas son algunhas, que se fai o perfil das citoquinas inflamatorias que poden estar alteradas e pode ser un indicativo, e aquí teis hai algunhas delas, non? Son todas interleuquinas inflamatorias, etc., ben coñecidas en outras enfermedades de hematoloxía. Despois tamén hai a ferritina, a vitamina D, déficits en estes componentes poden estar asociados a síntomas específicos de COVID persistente. E pódese isto predecir de como acontece ou non, pois vemos os factores de COVID persistente que poden ser predictores, digamos, de se unha persoa que pasou a COVID pode desenvolver síntomas 6 meses despois ou 8 meses despois, pois se detectan estes autoanticorpos na sangre, non? Ou se ten, por exemplo, outro factor importante é se padecer diabetes de tipo 2. E se atopan tamén restos do SARS-CoV-2 na sangre, ou, por exemplo, atopáronse en persoas ata 8 meses despois da infección inicial nos intestinos, restos do virus. É un virus que non se replica, pero está a funcionar, pero pensase que pode estar causando a nivel local inflamación. E pode ser esa outra das causas. E tamén os niveis do virus de Epstein-Barr, que é outro virus que está asociado a outro tipo de as outras enfermedades e que se asociou esta inflamación a nivel crónico. Por tanto, que pasa ca administración destes antivirais no curso da enfermedade, pois é o que se está investigando agora mesmo. Os antivirais para os SARS-CoV-2 poderían reducir en certa medida a COVID persistente. Moita xente, en moitos hospitais clínicos de long COVID están aplicando estes antivirais aprobados para a COVID na fase aguda, pero aplicados a COVID persistente para reducir esta
reservorios ou eliminalos de certa maneira. Curiosamente, isto a nivel neurolóxico, outro dos aspectos é a perda do olfato na fase inicial da COVID. Pode predecir, en certa maneira, se vai desenrolar síntomas persistentes a nivel neurolóxico, mellor incluso que se pasou a COVID máis grave, peor, moderada que leve, digamos. É un preditor de COVID persistente a largo prazo, que non significa que alguén que perdeu o olfato por recuperou, pois vai ter. Pero, bueno, é outro dos factores que se consideran como predictor. E xa para rematar, canto tempo? Me quedan como 10 minutos ou menos. Para rematar un poquinho falar do tema que me interesaba moito, que é iso que a principios na pandemia, pois é o que nos impactou moito é que o SARS-CoV-2 ligábase aos receptores STLAC2 e indudablemente o que nos fixo un pouco estremecer é pensar que estes receptores estaban prácticamente en todos os tecidos e tamén no cerebro, aunque en menor porcentaxe nas neuronas. Entón era algo xa que nos fixo sospeitar que ia ser unha enfermedade multisistémica e non iba só afectar ao nivel respiratorio. Pero isto, independentemente, a saúde mental e emocional empeorou moitísimo. O doutor Ani seguramente o coñece ben, pois é pola pandemia en xeral, non somente estamos falando da causa da infección, sobre todo na xente nova, e isto causou un deterioro a nivel inmunitario que fixo a xente máis susceptible a todo isto. A importancia da saúde mental nos tempos de pandemia foi e sigue sendo importantísimo para atender, e isto ligado ao que estábamos falando, que é as manifestacións, os problemas neurolóxicos da COVID por si, que poden afectar o cerebro. Sábese que a metade dos pacientes hospitalizados de COVID presentaron síntomas neurolóxicos. Estamos falando de perda de memoria ou qualquer tipo de problema cardiovascular que afecta ao cerebro. As condicións potencialmente máis graves causaron problemas como ictus, etc., en porcentaxes moi altos. E xa máis a largo prazo, pensas que podría aumentar os problemas de neurodegeneración e enfermedades asociadas. E que problemas son estes? Os síntomas neurolóxicos venen de un sinfín deles, de pérdida de gusto, olfato, mareos, encefalite, problemas máis graves, en porcentaxes máis menores, obviamente, pero afasia, compulsións, máis síntomas psiquiátricos como ansiedade, depresión, agitación, deterioro cognitivo, delirio, en porcentaxe máis baixo, pero pode ser en estados máis graves. E se pensamos estes que acontecen na fase inicial da enfermedade, cales están asociados a neuro-long COVID, que se chama a COVID na fase máis de COVID persistente, pois temos que a dor de cabeza, tamén, obviamente asociada a fatiga persistente, son máis predominantes, e despois temos dende a psicose que pode continuar, depresión, ansiedade crónica, etc., dano cerebral, que xa son máis extremos, non hipoxia, etc., xa enfermedades máis graves. E como isto acontece, como chega o virus ao cerebro, que é o tema, hai varias hipóteses tamén. Sabemos inicialmente era algo que nos daba un poquinho de alivio, porque sabemos que os receptores do virus, da angiotensina, non eran moi predominantes a nivel neuronal, nas neuronas, aunque hai neuronas que os teñen, pero sí a nivel endotelial. Os capilares teñen moitos destes receptores e pode ser unha vía de anclaxe, pero basicamente cando o virus entra polo epitelio respiratorio causa esta inflamación no bulbo olfatorio, e aí xa estamos falando do cerebro e pode ter un efecto unha entrada no sistema nervioso a este nivel. Pero tamén se sabe que hai o nervio vago que comunica a nivel multisistémico con moitos órganos, pode ser outra vía de entrada a nivel do sistema nervioso central. Este é un estudo que non está todavía publicado, pero creo que era do Hospital Vall d'Hebron. Presentaron nesta conferencia en Europa fai un par de meses,
que comentaban que o 60% pois, das persoas que presentaban COVID persistente pois, tiñan danos no nervio vago. Entón, podía ser outra vía de entrada e, curiosamente, afectaba unha grande maioría ás mulleres, no 91%. Entón, isto xa era outro rasgo de xénero que podría ser, serían tratamentos axustados ás mulleres e non aos dous. E ben, entrar no cerebro tamén pode ser pola rotura ou pola flexibilidade da barreira hematoencefálica, etc. Non vou abrir por todo isto, pero basicamente cando rompe esta barreira temos moita sustentabilidade de ter inflamación, e a neuroinflamación é o que estudiamos no meu laboratorio de fai moitos anos, onde que fixen a tese, en moitas enfermedades, como contusións, ictus ou danos craneoencefálicos. A inflamación é un componente básico. Se bloqueamos a inflamación, producimos extensión do dano e neurodegeneración, etc. Por lo tanto, para min é isto. A COVID a nivel neurolóxico é tamén unha enfermedade neuroinflamatoria e, desafortunadamente, non hai bons tratamentos por iso. Como xa comentei, a entrada virá por vía directa do tracto respiratorio, pola resposta inmune, a nivel intestinal, tamén polos nervios vagos, pola comunicación do cerebro-intestino destes cambios da microbiota, e pode causar todo este tipo de enfermedades, desde máis leves ou normais, que pode ser pérdida de gusto ou olfato transitoria ou outras enfermedades cerebrovasculares ou encefalite incluso. Esta é unha imaxe que se publicou no ano 2020, estes debuxos que veis aquí do laboratorio da doutora Akiko Iwasaki na Universidade de Yale. A mí deixaron un pouco era unha pele de galiña, porque cando vira que pensábamos que non tiñan tantos receptores as neuronas para o virus, e de feito vese aí nesta histoloxía dun tecido de post-morte dunha persoa que faleceu da COVID, grave, obviamente. Entón, aí xa se identificaba o virus no cerebro. E a partir de aí, xa foron a partir de moitos máis estudios. Había moita xente que dicía que o virus non chegaba ao cerebro, etc., pero non, de feito, chega e causa esta neuroinflamación, como outras imaxes histolóxicas que aparecen aí. Curiosamente, tamén, este é un dato que acaba de aparecer a semana pasada, esta semana. O 40%, o 39% dos pacientes, por exemplo, con enfermedades neurodegenerativas, como pode ser, neste caso, a esclerose múltiple, a gravidade da COVID e esta falta de recuperación da COVID completa, é dicir, a COVID persistente, asociouse a síntomas neurolóxicos que foron empeorando ou que apareceron novos. É dicir, as persoas con enfermedades neurodegenerativas, como pode ser o Alzheimer, Parkinson ou, neste caso, esclerose múltiple, viuse que a COVID acelerou os procesos ainda máis, os que padecían. E incluso ainda máis, aí atopáronse en tecido de post-mortem igual, persoas que faleceron pola COVID relativamente xoves, moi xoves, menos de 60 anos, que non tiñan demencia nin ningún tipo de enfermedade neurodegenerativa, e atopáronse estes depósitos de beta-amiloide, que son as proteínas, son as fases iniciais do Alzheimer. E isto foi simplemente por falecer da COVID. Causou esa inflamación a nivel cerebral e foi o que se detectou. Cando previamente non tiñan ningún tipo de sintomatoloxía. Son casos curiosos que a mellor hai que prestar atención, que a mellor agora a xente que padeceu a COVID en grave e que se recuperou, pois estaría ben facer unha análise de neuroimaxe ou identificar este tipo de biomarcadores do Alzheimer, se for posible. Bueno, este outro estudo de Inglaterra máis complexo, vou acelerando. Este é máis ou menos o traballo que estamos a facer no laboratorio. Nos cando empezou a pandemia, tiñamos un estudo moi interesante dos cambios da flora bacteriana nos pacientes que tiñan ictus, para intentar predecir o risco de desenvolver outro ictus, ou para revertir estas bacterias dañinas con probióticos, estimular os animais, para así evitar que puderan ter outro ictus, como a nivel de diagnosis, pero tamén de tratamento.
ben, tamén se atopou o virus a nivel intestinal. Estes foron un dos primeiros estudos que saíron no 60% das persoas que pasaran a COVID no primeiro ano, e pensamos, ben, se isto acontece, vai pasar o seguinte, que é causar cambios na flora intestinal. Cando se detecta o virus no intestino é que vai estar causando inflamación, entón a microbiota vai cambiar. E de feito, esa foi basicamente a hipótese. Xa moitos estudos apareceron despois que realmente a disbiose microbiana nos pacientes da COVID era unha realidade. Hai bacterias que en pacientes que pasaron a COVID asintomáticos ou ben leve, pois tiñan altos niveis de bacterias detectadas bacterias beneficiosas, e que pasaron a COVID máis grave, pois tiñan un déficit destas bacterias, non? Como se ve aquí. E isto podría ser a nivel de diagnóstico. E a pregunta é, hai este tipo de diagnóstico ou fíxose anteriormente para a fibromialgia ou a encefalomielite? Pois sí, efectivamente, pois tamén hai estudos da microbiota intestinal nestes pacientes, síndrome de fatiga crónica, etc., que identifican bacterias como biomarcadores que son característicos que identifican o padecemento destas enfermedades. E o seguinte paso agora sería a nivel de tratamento. É dicir, se hai un déficit destas bacterias que son beneficiosas, pois habería que incorporar probióticos específicos para elas e intentar que estas bacterias boas colonicen o intestino e se estabilicen aí e causen este efecto do nivel inmunolóxico, que é a finalidade tamén, e axuden en certa medida a recuperarse dos síntomas. Pero ben, estes estudos que atopei era a nivel de diagnóstico, non atopei ningún a nivel de administración ou mesmo cambios de trasplantes fecais, por exemplo, nestes pacientes. Non atopei ningún estudo clínico deste nivel, pero posiblemente os avances que se atopen na COVID persistente poidan acelerar estas investigacións. Pero o que podemos facer simplemente é seguir tendo en conta que é importante a microbiota para o sistema inmune, é un reforzo da ingesta de fibra dietética ou estes probióticos que son beneficiosos e que reducen a inflamación, pois é convite, non é? Sobre todo a nivel de produtos naturais que conteñen estas vitaminas A, D, C ou D, ou ben, todas estas componentes prebióticos e probióticos que fagan aumentar a diversidade bacteriana, que xeral é o que nos fai estar saudáveis e sanos. E xa remato comentando eso, claro, o tratamento hoxe en día hai moitísimos tratamentos, ensaios clínicos, moitos máis para a COVID persistente que houve para as outras enfermedades, toda a historia das enfermedades. E cando vou aos ensaios clínicos vou mirando de vez en cando a ver se hai resultados novos. Todavía non puñeron moitos, pero hai moitísimos estudos clínicos en marcha. Concretamente nos estamos con un que é dos uso dos taninos, que é un prebiótico para a COVID persistente, e estamos intentando sacar resultados. É dicir, creo que nos próximos anos, 1 ou 2 anos, xa van empezar a poñer os resultados dos ensaios clínicos que hai de COVID persistente a todos os niveis, non só a nivel de flora intestinal, senón a nivel como comentei antes, da mitocondria, que hai inhibidores da mitocondria que poden afectar, ou todo isto. Por tanto, é importante, desde logo, cuidar a saúde na alimentación, dormir, exercicio é fundamental. É que está potenciando os Institutos Nacionais de Saúde, están invertindo un dinheiro impresionante en COVID persistente, porque xa ve como que vai ser un risco para un problema de saúde pública no futuro moi cercano, porque hai un número bastante elevado de xente que está mostrando estes síntomas debilitantes e están metendo moito dinheiro para investigar. Hai moitas preguntas que responder, como o espectro de recuperación, cantas persoas pode afectar, cal é a causa biolóxica xudecente destes problemas, porque unha xente é máis vulnerable que outra, etc.
ben, simplemente hai que establecelo nos hospitais. Ali están creando unidades, e aquí tamén. Aquí, non sei, pero na Coruña sí que coñezo en Barcelona varias unidades de post-COVID, de COVID persistente, para facer análise de todas estas persoas e facerlles un seguimento. É importante agora máis que nunca establecer o que é a medicina personalizada, porque cada paciente ten síntomas distintos, etc. E se pensamos que son 10% dos infectados poden desenvolver síntomas persistentes, son números enormes. Estamos falando de millóns de persoas a nivel mundial que poden ter estas afectacións. Por tanto, a aceleración das investigacións, tratamentos, diagnósticos vai repercutir, vai ter un impacto importante no futuro próximo. E con isto xa remato, perdade se me estendín un pouco máis, calquera pregunta que teñades estaría encantada de responder. Aquí teño o meu correo se queredes escribir, e estes son algúns artigos que participei de coautora nestes de COVID persistente e todo isto. Gracias. Se deixamos as preguntas para o final e despois aproveitamos para facerlas conjuntamente a neuroinvestigadora Sonia e o doutor investigador Manuel Narias. Dentro un poquinho damos paso ao doutor Manuel Arias, vamos deixar arranxar as cousas técnicas así un minutinho ou dous e damos paso seguinte.